Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe poñerei voz a un interesante documento vital que no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, regálanos o escritor cubano Emmanuel Castells Carrión. Titúlase Diario dunha semana. Mércores. Hoxe a mestra felicitoume porque gañei o primeiro lugar en composición. Dixo que ia ser un escritor famoso, que escribo con boa ortografía, que teño moita fantasía e sei reflectir a vida interna do hogar. Así dixo. Cando cheguei da escola, fun correndo a decirlo a miña mamá, pero parece que non a puxen moi contenta. Ela está seria e parece triste. Xa son as 10 da noite e estou cansado de esperar ao meu papá. Mañán dígollo. Xoves. A miña mamá ten febre. Di que é gripe. Por iso segue co pano sonándose a nariz. Eu non sabía que a gripe dá por chorar. Levo 2 días sen ver ao meu papá. Di a miña mamá que está a traballar moito. Oxalá que o domingo non teña traballo para poder ir ao estadio. Venres. A miña mamá xa non ten febre, pero segue ca mesma cara de enferma. O meu papá chegou agora, tombando o todo. Nunca o vira así. Empuxou a miña mamá e dixo moitas malas palabras. A min nin me mirou. Teño medo. Non se parece ao meu papá. Sábado. Hoxe leváronnos ao parque de diversións e tamén ao zoolóxico. Armandito virouse un pé ao tirarse da andadeira. E o seu papá pegoulle e díxolle estúpido. Non entendo. A miña mamá aínda non se lle quitou a gripe. Ten un golpe na fronte e unha mancadela no brazo. Non me quere mirar. Díxome que comese calquera cousa e que me fose a dormir. Mañá é o xogo de pelota e o meu papá non chega. Hai que ir temperán para coller un bo lugar polo lado de terceira base. Seguro que gañan os Medias Roxas. Son os meus favoritos. E se cadra Toro Salvaxe, mete un jonrón. Domingo. Non teño ganas de escribir. O meu papá amenceu no piso da sala cunha botella na man. Dixo que me levase a miña mamá. Pero ela séntese mal, está fraca e enferma. Eu non sei por que non vai ao médico. Estou triste. Medias Roxas perdeu. Luns. Cando chegue da escola, a que estaba era miña tía e nada máis decía. Pobriño, agora que vai ser de ti. Pregunteille pola miña mamá e dixo que Deus sabe o que fai. Recolleu os meus libros e os meus xoguetes e tróxome para cá. Extraño a miña mamá, seguro que está no hospital e non queren que a vexa tan fraca. Oxalá nunca me dé gripe, é unha cousa moi mala. Martes. Hoxe veu a policía e a miña tía estúvolle a contar algunhas cousas. O policía preguntou se eu era o fillo. Ela dixo que sí e el díxome, pobriño. Non me gusta que me digan así.
Desde o domingo non vexo a miña mamá, nin a papá. A miña tía non deixa de chorar e eu non quero seguir escribindo, porque non entendo nada. Gracias, Emmanuel.